Ola. Boas tardes a todas e a todos. Vou vos presentar a unha amiga miña, realmente a primeira heroína de ficción que tive. A miña primeira heroína de ficción galegofalante. Esta chavala, Mafalda, falaba galego cando eu era pequena, cando nos anos 80, meu pai comprábame libros de Mafalda en galego, compraba ali en Lugo na librería Souto, e non volvín a saber que houvese libros de Mafalda en galego, pero tive a inmensa sorte de que a miña maior referente ideolóxica, moral e de sabiduría no mundo falaba galego. Tive outra segunda heroína, que esta viña de Xapón e tamén falaba galego. Está xa na televisión. Imaginade para unha rapaza como a mí que se criou nos anos 80 en Lugo, con ninguén falando galego arredor, agás na casa, que as dúas tías máis guais, ou rapazas, ou nenas máis guais que había na tele, nos libros, etc., falaban galego como a mí. Que máis podía pedir unha preadolescente nos anos 80 así relacionado co galego? Que houvese un chico guapo, vale? Este era Toñito Blanco e eu estaba enamorada del con 14, 15 anos. Tiña fotos de na carpeta e tal. Toñito, supoño que coñecedes, era saiana del na Televisión de Galicia, era guionista, cineasta e demais. E no ano 94 morreu con 30 anos. Eu tiña 16 e creo que chorei máis por el que con Corcovén, que xa foi chorar. 94. No ano 94, claro, xa había todas estas cousas chulas en galego antes de que aparecera esta outra que todos coñecedes. O Xabarín foi do 94, foi posterior, foi cando estoupou, digamos, a popularidade de que houvese cousas chulas que falasen galego na televisión. Non me vou poñer nostálxica, non quero, isto vai un pouco en contra da nostalgia, ou non, xa veremos como avanzo, pero sí que é certo que se o Xabarín conseguiu ser o fenómeno que foi ata agora, e todo o mundo, mesmo a xente que se expresa en castelán, ten ese recordo maravilloso do Xabarín, foi porque, é porque nos anos 90, a chavalada en xeral, a rapazada, vivía, estábamos así todo o día. Non sei se vos acordáis desta serie, Dream On, Sigue Soñando, que poñan no Plus, era moi guai. O que pasa é que a rapazada agora, en vez de estar así, está así. Perdón. Está así. Cando buscades millennials en Google, para topar unha imaxe, aparece vos esta de librería, vale? Ben se nota que de Coristanco non son. Pero logo atopei esta outra que de chavalada vendo a Panorama, que se cadra como máis cercana ao noso caso. Aquí andades buscando ideas para o galego, dou vos unha, porque non alguén se anima a facer fotos de librería en xeral, na que tivos que es millennial aparece xente de aquí, máis que estes, que son así un pouco tal. Bueno, o que iba? Nos anos en todos estes anos, os 90 e tal, pois o Xabarín foi o gran fenómeno, pero despois diso todos votamos de menos que non continuou esa línea. Cando empezou, cando o fraguismo se foi, digamos, anclando na nosa sociedade, na nosa cultura, os referentes mediáticos pasaron a ser un poquinho máis rancios, como todos sabemos, e empezamos a carecer de cousas que molasen en galego, como as que me molaban a min nos anos 80. Sin embargo, ao mesmo tempo, na década pasada, ou dende hai 15, 18 anos para cá, aquí no país, o que si tivemos foi internet. Internet creou un espazo novo de comunicación para galego, no que había. De repente, a posibilidade de crear moitísimos máis contidos en galego, moi diferentes, moi diversos, e que tamén molasen. E quen creaba estes contidos? Pois éramos nós. Éramos nós porque se algo caracteriza as redes, e que, polo menos, dende que se inventou a chamada daquela web 2.0, na que apareceron os blogs, os fotologs, as redes sociais, etc., era que cada unha de nós éramos quen de publicar calquera cousa, o cal fixo que houverse moitísimos contidos novos en galego. Eu incluso diría, sempre unha voutade que digo así exagerando, pero igual non estou de todo errada, penso que se cala no 2007 produciuse máis contido en galego e hai máis corpus en galego diverso do que se producira ata en toda a historia anterior.
porque pasamos de que só en galego houvese, pois eso, quitando as excepcións como libros de Mafalda e demais, houvese literatura ou papéis administrativos ou xornais e poucos, tal, pasamos a que houvese un montón de xente producindo textos e contidos en galego. Para mí un referente, por exemplo, un gran exemplo disto, entrando xa un pouco na xeración que nos ocupa aquí, foi cando, non sei se vos lembrades dos fotologs. Este ano o fotolog desapareceu, foi como hai un montón de contido en galego aí enterrado. E eu confeso que, bueno, a mí pillou-me xa un pouco maior isto dos fotologs, eu xa era unha blogger senior, non iba a meterme a facer un fotolog, pero confeso que de no ano 2007 eu por aí fíxeme moi lurker dos fotologs, porque empecé a descubrir que en cada instituto de Galicia había polo menos a metade dos rapaces e das rapazas tiñan un fotolog. Isto podía lo averiguar, bueno, no directorio de fotolog podías ver pues, cantos había en Vilalba, en Verín, en Forcarei, por aí. Entón, empezabas a ver e vías que cada un dos autores ou autores destes fotologs estaban creando contido, publicando contido. Era contido moi persoal, moi íntimo, xa veces, xa vedes fotos dos, das parellas e demais, pero facíano en galego. Por esa transición ou esa fronteira cada vez máis diluída entre a comunicación privada, íntima e pública que favoreceron as redes sociais. Pois eso, escribía en galego a rapazada, a min admirábame, habería que tamén facer un estudio de por que na parte de arriba se escribe en castelán na foto coa frase cursi e logo a frase como máis persoas escribe en galego. Pero bueno, exemplos disto había unha chea deles. Esta xeración, que son os primeiros, os nacidos nos primeiros 90 e tal, que empezaron cos fotolos, pois digamos, inauguran todo un corpus de comunicación diaria que a xente nova, os millennials, ou como querades chamarlle, está desproducindo en galego, en outras linguas, pero tamén en galego. Millennials e xente máis maior. É unha maneira de comunicarse descentralizada que xa non depende tanto de quen estea na televisión ou quen mande, senón que se iba producindo de maneira máis espontánea e a veces case anónima nesa fronteira entre o autoral, o anónimo, ata chegar, digamos, a maneiras de comunicarnos que temos hoxendía con moitas máis redes sociais que usamos de forma cotiá, como son imaxes que vos serán familiares, tipo os memes. Os memes son un exemplo de como a cultura se vai, é máis a lingua, é máis todo un imaginario popular, se vai transmitindo de maneira anónima e moi P2P. Nos os memes non nos vemos na televisión, nin en el correo gallego, nin nos escoitamos na radio. Chéganos por WhatsApp, por Twitter, por Facebook, etc. E hai xente, bueno, non sei se coñecedes a web Canto Jalpón, onde ten un directorio completo de memes en galego. E os memes exemplifican unha cousa moi interesante, que é esta maneira de combinar a cultura popular, non xa tradicional, con temas así recorrentes como as filloas, a comisión de festas, etc., con elementos da cultura de masas, como Harry Potter ou o Xogo de Tronos, e pasando polo filtro este máis one-to-one de internet. Este encantame. Esto se lo poño para ganarme o público, como podedes intuir. O que quero dicir con isto é que os memes se simplifican moi ben como nos comunicamos agora. Pasamos de unha comunicación máis que podría ser a comunicación de masas, onde hai unha emisora e moita xente que escoita, isto son os medios de comunicación, as editoriais, etc. Unha comunicación máis descentralizada, que pode ser o mellor a que se fai nas escolas, non? As escolas tamén transmiten cultura e lingua e moitas outras cousas con estes pequenos nodos, non? Pero onde estamos vivindo agora é na era do peer-to-peer, onde a comunicación está distribuída e somos entre... E as cousas nos chegan por a xente achegada, non nos chega porque o vexamos nin na escola nin en ningunha outra institución mediática. É o que chamamos, pois, eso. Isto merece moito estudio, teño estudiado algo sobre este tema. Basicamente, nós agora mesmo convivimos nunha cultura na que vimos da cultura popular tradicional, que foi a que mantivo o galego durante todos estes séculos ata chegar aquí,
a cultura pop ou de masas, que é a que empezou a ver en galego nos anos 80, cando aparecen os medios e xornais en galego, e logo a cultura digital, que é casi como darlle unha volta á cultura popular, porque en moitos aspectos transmítese da mesma maneira, da mesma maneira que os chistes, as coplas, etc., que todo o mundo sabe, pero non sabe a quen lle escoitou, pois a cultura digital está tamén máis distribuída. Un exemplo disto de como conviven, porque claro, nos encima en Galicia temos este caos, entón vivimos neste remexido de cultura tradicional de masas digital, a veces producense fenómenos maravillosos como de, non sei se vos lembrades de Felicia en paz de espacio. Ando maior de parranda, non te esquezar no caneco, non talle un litro de niño, non te vai a quedar seco, é tu maior caneco. Bueno, Felicia foi un día a luar, morreu a pobre este ano, onde queiras que estés, Felicia, a tope. Felicia foi un día a luar, veuse arriba, como se di en castelán, e empezou durante 10 minutos que non había quen aparase cantando coplas verdes ou directamente pornográficas. Alguén subiu ese vídeo, capturou ese vídeo, subiu na YouTube e fíxose viral, entón a xente empezou a falar de Felicia en Twitter, entón empezou a crear tweets tamén, como incluso memes, a partir de Felicia. Aquí vemos como concentramos un mismo fenómeno, a cultura tradicional, a cultura de masas, que luar e máis a cultura de internet. Felicia, aquí como exemplo. Esta é unha mostra tamén de como agora todo o mundo estamos máis ou menos creando contido na nosa medida cando conversamos en internet, a través de Twitter, das redes sociais, etc. De maneira moi espontánea estamos xerando un corpus moi interesante de cousas. Pero tamén hai xente, en concreto esta xeración de millennials, nos que hai que ter moita esperanza, que está precisamente aproveitando a rede para facer cousas con pouco máis de intención, creativa, artística, etc. Entón, esa xente que se cadra noutro escenario mediático podería ser visible nos grandes medios de comunicación, agora non o é, pero ten internet para se coñecer. Entón, temos moitos exemplos de xente nacida do 85 para co, facendo cousas superchulas. Temos os poetarras que veñen despois, que non sabía que viñan, non me acordaba, pero aí están, os poetarras. Temos Emilio José, que é como para min o mellor que lle pasou a música galega neste século, e lle pasará aínda, porque ainda é moi novo. Temos a María José Ferreira, unha rapaza de Arzúa, que sacou o seu primeiro disco tamén en galego o ano pasado, está facendo cousas moi guais, e falla tamén por buscar o seu oco. Temos directoras de cine, como Anxos Fazás, nacida no 92 e que está agora preparando a súa primeira longametraxe. Temos xente que está facendo podcast de tecnoloxía cada día, como Hugo Reigosa, nacido no 90 e que todos os días publica un pequeno podcast de audio sobre tecnoloxía en galego. Temos poetas que usan non solamente, que trascenden, digamos, o marco do poemario, do papel tradicional e que usan os novos medios para crear, para expresarse, como Alba Cid, por exemplo, ou Jesús Castro, que ademais é meu primo, e é moi guapo, como podedes ver aí. Jesús Castro é da Pastoriza, xa le ha ganado un montón de premios, e fai moitas cousas chulas en Tumblr e demais. Hai un rapaz da Pastoriza que é youtuber, booktuber, ten un canal con moitísimos miles de seguidores en español, pero ten outro en galego, que a verdade é que ten un pouco abandonado, pero bueno, ten mérito que sacase en galego tendo tantos seguidores en castelán. Temos un montón de xente anónima que está traducindo os subtítulos de Xogo de Tronos ao galego. Non sei se sabía desisto, pero se queres ver Xogo de Tronos con subtítulos en galego, podedes buscalos e fedellades un pouco, están aí. Xogo de Tronos en máis series. Temos xente tamén anónima e voluntaria que se dedica a facer stickers para Telegram, non sei se usades Telegram, algún de vos, que se dedica a facer stickers co imaginario popular galego. Temos, en definitiva, un montón de xente producindo contidos en galego todo o tempo, tuiteando. Eu, a verdade, se miro para o meu timeline, eu creo que leo os tweets máis brillantes e máis graciosos todos os días de xente que está tuiteando en galego. Sin embargo, penso que se viñera un extraterrestre, vixe a miña timeline ou o meu Facebook, pensaría que todo o mundo fala en galego. E non é así.
porque tamén as redes sociais producen outro fenómeno que é a chamada burbulla social, o filtro, a burbulla do filtro, que fai que só nos comuniquemos coa xente que é como a nos, ao final. Entón, moitas veces eu teño a sensación de que, vale, hai cada vez máis cousas en galego. Se eu miro solamente para que xente que teño alrededor, flipo, porque a cantidad de talento é de xente facendo moi cousas moi chulas en galego, pero sei que hai moita xente fora deste círculo, destas burbullas, que non se está enterando. Entón, deberíamos facer algo para que isto non acontece, porque senón somos nós, podemos seguir aquí complacidos de que haxa moitas cousas en galego, debemos estar complacidos de que sexa así, debemos prover que haxa máis, pero sen os medios de comunicación tradicionais que fagan que a xente, primeiro, que nós non teñamos a percepción de que todo o mundo fala en galego porque non é así, pero sobre todo que moita xente que ahora mismo nin cheira o galego porque non lle toca, porque xa non hai esas conexións que había antes, necesitamos medios de comunicación, necesitamos volver a ter cousas tan importantes e vitais para a vida moderna, para entender o mundo e a filosofía e todo, como ter a Mafalda en galego. Moitas gracias.